A Fundación Laboral de la Construcción de Galicia formou durante 2023 a un total de 6.767 profesionais da construcción, un 6% máis que no 2022. Impartiu 834.971 horas de formación, un 2,5% máis con respecto ao ano anterior, e desenvolveu 670 cursos, un 0,8% máis. En Ourense foron 814 alumnos en 81 cursos, cun total de 129.138 horas. O perfil da persoa que se cualificou na Fundación Laboral de Galicia de 2023 é un home, ou no caso do 89%, de 46 a 55 anos de idade, un 27%, ocupado. A porcentaxe de estranxeiros situouse nun 24%, a maioría procedentes de América Latina e África. En relación aos cursos máis demandados polas persoas profesionais do sector en Galicia, o 48,5% do alumnado elixiu formación relacionada coa prevención de riscos laborais, fronte a un 48,1% que optou por unha especialización en oficios e profesións do sector, e un 3,4% que se decantou por materias transversais de xestión de empresas e proxectos. A modalidade formativa elixida pola maioría do alumnado é presencial. A atracción de talento novo é un dos maiores retos cos que se afronta o sector. Por iso, dende a Fundación Laboral de la Construcción, séguese apostando firmemente pola formación profesional como vía de incorporación da xente nova ao mercado laboral. A través de programas educativos eminentemente prácticos e actualizados ás demandas das empresas, en 2023 formáronse 578 persoas e máis de 500.000 horas de formación profesional en 51 cursos, conseguindo altos niveis de inserción laboral.